Non te esqueces da botella do viño. Hoxe está malo que non me chamou nada, Non me dixo nada. Igual eu ¡Muy ambiente. buenas! ¿Qué tal, Hola, hombre? vecino. ¿Qué? ¿Cómo andamos? Usted traen agua, eu quero ver. ¿Cómo andamos? Ando mal. Mal, Vou andar. cousa rara, Ando cousa ben, rara, que cousa veña. rara. Bueno, ¿qué tal logo? ¿Cómo vai? Como leva o tema do cambio de hora, home? Adaptouse ben ou como vai eso? Bueno, carallo, bueno. Eu levanto má hora de sempre, entendo. O cambio de hora nada. Eu ríxome por o que di Pili Pampín. Pili Pampín. Mais nada. É que ten que ver Pili Pampín co cambio de O que hora. ten que ver Pili Pampín. Eu levántome porque... Habicho? O galo cando canta. Bueno, xa empezamos co baile. O galo cando canta de día, imos de parranda de noite de día. Ei, Pili Pampín, que Moi va. bien, moi bien. Xa vexo que non cambiou nada usted, Nada de nada. Bueno, entón dígame, a ver, que vemos xa a consulta, a ver, dígame. Veño porque quero que me dé unhas pastillas para a acidez. Acidez. Desde que me mandou facer a PCR tiño un ardor do estómago que non ten traza. PCR, É unha risa. pero que eu nem mandei facer ningún PCR, eu estou mirando aquí, o PCR. Sí. Bueno, pode ser que mandara... Bueno, pero é igual, a ver, que ten que ver a PCR coa acidez? Non sei. Usted mandoume facer a PCR e eu fago unha PCR todos os días. Hola, como vai fer unha PCR todos os días? Home, vanlle quedar as narices como o túnel da Cañiza, Dios, tanta PCR. Eu Home, por fago favor. unha PCR todos os días. Todos os días, para que vexa que son ben mandado. Todos os días, pulpo, churrasco e ribeiro. Agua la vida. E logo, unha PCR ben feita, non a mierda esa do pau. Usted toma todo o cachondeo, pero claro, despois así veñen os problemas da acidez. Moitos ardores. Ten ardores. Vale, pois vou botar un vistazo a ver logo os ardores onde ven. Son ardores, ardores que matan. Dios. Ardores que suben desde la barriga hasta la garganta. Voilà, va. Ay, Ole, quítale ole por riba, Oh, para que mira. siga cantando. A ver. Abra a boca, deixe de fer o indio. Dios. Para, peche. Que pasa? É grave ou? Non sei, parecen os fuegos do apóstol, Dios. Mi madriña Apagouse querida. o volcán na Palma, igual o traje eu. Voulle dicir unha cousa, isto hai que cambiar radicalmente a súa alimentación, pero xa, isto, mira, a partir de agora non pode usted tomar gluten, non pode tomar lactosa, e hai que reducir a glucosa todo o que podamos, porque isto non é normal, O que dixo? A ver, dixen que non pode usted tomar nin gluten, nin lactosa, e que hai que reducir a sacarosa, pois todo o que se poda, porque isto... Bueno, se eso, escriba que eso non. Ostra, e non se vai enfadar, porque cando lle quito algo, ponse todo loco. Vamos a ver, o gluten non sei o que é. Bo- A lustrosa esa na comí na vida, pero teño generosa que me coma a cabeza lá a min. E a gaseosa solo lle boto de vez en cando o viño malo, porque non hai Dios que o traje, pero bueno, se teño que beber sin ela, bebo. Pasa nada. Tal. Dios mío, pero como se pode ser tan inculto, Dios mío? É usted un iletrado, un borrego, home, por Dios. Ai. Cuidado co que me chama, No, que eu no, non no. son ilustrado ningún, Non, home, non, a ver, non, hai que lle explicar. Vamos a ver, estou dicindo que, a ver, usted a partir de ahora non pode comer macarrón, non pode comer pasta, non pode comer pan, non pode comer galletas, non pode comer dulces, lambonadas, e azúcar e moito menos. É o cai, Lizardo, é o cai, eso non cuidarse, verdad? Bueno, carallo, bueno, Pois xa xa está. para chá. Pois ok. A mesma puñetera dieta de sempre. É que quere? Pero que manía ten os médicos ahora vas ao médico e veña dieta, carallo. Unha receta, un remedio non cho dan, non. Veña dieta, así é médico calquera, carallo, así tamén son eu, médico. Dieta pa diante, o carallo. Bueno, esto xa é o que me faltaba, home. O sea que ahora é médico calquera. Claro, ahora vale calquera para ser médico. Vale, usted, para médico. Sabe o que lle digo? Mire, tema está aquí. Colla a porta e lárgueseme da consulta xa, Que porta, home, non hai. Bueno. A ver, é unha maneira de falar, Póñaseme fora da consulta, que me ten moi farto, Bueno, non se cabre. Home, por favor, ainda que me fai a falta. Marcho agora mismo. Dios. Pero de malo por dor, carallo, que estou con Por un dor, aguanto, home. Por dor. Home, Sí, home. algunha cousa, Xardo. Estou que? Tome por dor, me cago. O galo cando canta de día. ¡Hala! Queda aí xa que é fácil ser médico. Atenda usted, home, eu vou para a taberna. Anda, que lle vean, a ver. Co aguante quen queira, pero non aguanto máis. Atende o tío, aguanto, tío. A mí sí que me hai que atender a mí esta Aguanto, noite. tío. Eu se ven, e non envolvo eu, Venga, ala. Xa teño bastante que aguantar tamén eu esta Home, noite. por favor. Doctor Bellino.
Moi ben, Lisardo, que siga usted mal. É o que hai que dicirlle para que continúe estas risas.